Bueno, pues vamos a iniciar este pleno. Bos días a todos. Pasamos ao primeiro punto de orde do día, que é a aprobación das datas das sesións anteriores. Non sei se tedes alguna cousa que... Non. Pois a favor. E o segundo punto de orde do día, a aprobación da conta xeral do exercicio 2025. Bueno, eu permitirme xa o dito na Comisión de Contas. Por tanto, pois, o único propoñer a este pleno informar favorablemente a conta xeral e ordenar que a referida conta, así como o propio informe emitido por esta comisión, se xan expostos ao público por 15 días para que se poden presentar reclamacións, reparos ou observacións. E nada máis. Bueno, nosotros, en canto ás contas, vamos votar en contra, como xa dixemos na comisión especial das contas. Bueno, basicamente, pues, o que decimos sempre, non? Nosotros temos outra maneira de ver o que é a xestión do Concello, usando máis os medios propios, mancomunando os servicios. Non sei se vistedes os concellos de Cerdido, as Somozas, Moeche, San Sobernino, que son eses 4 que están intentando mancomunar os servicios, como os xulgados de paz, como os servicios sociales, como a recollida do lixo. Bueno, creemos que a xestión do Concello, pois, pequenos como o noso, pois, pasa moito por ese tipo de acordos entre concellos que están cercanos, non? E mancomunar os servicios. Por tanto, bueno, a xestión que fai o goberno municipal, pois, non vai por ese lado, e nosotros vamos votar en contra do que son as contas, non do que son as contas en sí, senón do que refleja a xestión do Concello nesas contas. Moi ben. Bueno, pois votamos a favor, en contra. Ben, pasamos ao terceiro punto, resolucións da alcaldía. Non sei se tedes algún decreto, alguna cousa que queirades. Nada. Pois pasamos a preguntas presentadas polo Grupo Municipal AIAC. Pois, vamos a ver, a primeira pregunta, preguntamos aquí que, según manifestou o señor alcalde no pleno do mes de xuño do ano pasado, estáse elaborando un estudio económico do coste do SAF. Preguntamos se xa rematou este estudio e cando se vai a sacar a licitación ao servicio. Pois si, fixos un estudio, fixamos nós aquí, fixo a traballadora de contabilidade, está rematado e nada. En principio, de momento, non vamos a sacar a licitación. E o motivo de non se saque? Porque consideramos que a diferencia económica é moi pequena. En a segunda pregunta, preguntamos que, según nos comunica un traballador deste Concello, presentou escritos sobre a súa situación, que considera discriminatoria con respecto a outros traballadores do Concello. Entón, como xefe de personal, preguntamos que ten que responder o señor alcalde a esta cuestión. Pois, sí que presentou un escrito, é verdade, pero nós consideramos que non é discriminatoria a súa situación. Aceptamos que pense que é así, pero non compartimos esa decisión dele. Nós non creemos en eso. E as explicacións que tenemos que dar ao traballador. Pero houve situacións na que se priorizou a outros traballadores con respecto a ele. E que explicaremos a ele. Vai ser nos puxo escrito.
nosotros como oposición, ao ser un traballador do Concello, tamén queremos saber se dá esa situación. Nos consideramos que non, estou xa dicindo. Que non. Nos consideramos que non. E se despois nos quere comunicar a nosa decisión, que nos la comunique. Terceira pregunta. Dicimos que no novo convenio asinado entre a Consellería de Medio Rural, a empresa pública SEAGA e o Concello, ademais de identificar parcelas que incumpran a normativa nas faixas secundarias, incorpora outras novidades, tales como facilitar as ejecucións subsidiarias e a limpeza de 12 km de vías municipais. Vaise facer uso destes apoios para cumprir coas obrigas municipais? E xa se fixo, firmou o convenio e a obriga deles é limpar os 12 km que veñen no convenio e os terrenos que consideren eles oportunos en execución subsidiaria. Eso vai firmar un convenio. Nós no convenio único perdón, o único que temos que facer en ese convenio nós, o SEAGA fai a labor investigadora, manda as comunicacións, o alcalde como tal firma esas comunicacións e se lle envían aos propietarios. E identificamos algún propietario, se é necesario, porque o catastro xa sabedes como está, entón temos que identificar algún propietario que non coñezan, que ao mellor nin nós o coñecemos, porque como ben sabedes, algunhas fincas están sin registrar, sin nada, e herederos de non sei quen. Entón, nos facemos esa labor. Pero o resto, as obrigas están aquí no convenio, de cada uno, tanto as de Xunta como as nosas. Pero, bueno, a firma do convenio non exime da responsabilidade municipal. Sigue sendo o Concello quen ten que ter as vías municipais limpas, sigue sendo o Concello quen ten que... Aquí non preguntan polas vías municipais, aquí preguntan polos 12 km de limpeza de vías. Os 12 km son da Xunta. Teñen que limpar, nós dixemos onde. Claro. E xa, pero agora que limparán cando queran eles, preguntadelle cando queran limpar. Xa, pero igualmente o Concello sigue sendo responsable, pero si... E se non as limpan, vamos a limpar. Pues eso, Estamos limpando. o arredor dos núcleos sigue sendo o Concello quen ten que encargarse. O arredor dos núcleos, non. O arredor dos núcleos, as faixas A secundarias, secundaria é a competencia municipal. Firmar o convenio non exime da responsabilidade. a firmar o convenio, iso obliga a Xunta a elaborar un informe sobre cales terrenos hai que desbrozar e cales non. Efectivamente. Nos crea a carta, nos las envía, nos firmámoslas e eles revisan e fan a labor investigadora se están ou non están limpas. Iso é o que fai a Xunta todo. Entón, que ten que facer o Concello, aparte deso? Sigue sendo responsable, sigue tendo competencia. Iso non lle quita a responsabilidade ao Concello. É unha axuda, porque aos concellos de menos de 10.000 habitantes que alegaron, como estou convencido que é o caso da Capela e de outros, non temos capacidade para eses trámites, pois se algo que fai é facilitar, axudar neses trámites. E cando nos responsabilidade sigue comuniquen, sendo do Concello. e cando nos comuniquen, cando fagan a súa labor e nos comuniquen, oye, isto está sin limpar, aquilo está sin limpar, non sei que, tenemos que dirigir de novo ao propietario, traemos plazos. Execucións subsidiarias que... Pero as execucións subsidiarias será unha vez que se haga, nos faga o informe final e nos diga, oye, isto quedou sin limpiar. Pois eso é. Pero de momento non nos chegou nada, Pois eso é. Fixes algunha execución subsidiaria? Tramitouse algunha execución subsidiaria aquí na Concello? No, de momento non. Pois eso... Pero tampouco nadie nos lo mandou, Pero que... que non é a nosa labor. A labor inspectora do Concello. Pero vamos a ver, volvo a repetir, non sei se non me entendes. A labor subsidiaria, eso encárgase a Xunta de elaborar o informe previo, mandar as comunicacións a aqueles veciños que teñen esas propiedades, bueno, mandar as comunicacións ao Concello, o Concello firmas e mandamos aos propietarios. E unha vez que pasa o plazo, se haga, fai a seguinte revisión e nos enviaría un informe. Aquí que sepamos non chegou. E entón sí que teremos que executar subsidiariamente. Pero non sei hasta onde. Bueno, Nós non temos investigado xente para mandar aí polas parcelas. eu estou dicindo tamén, porque se agora tamén están dicindo eso, que a veces se crea a falsa sensación de que ter firmado o convenio exime da nosa responsabilidade. Aquí non hai falsa sensación. A sensación está aquí. Perfecto, pois eso. A sensación está aquí.
Eu cumplo o que pongo o convenio, para iso firmamos. Eso non quita de que o Concello, se ve alguna parcela que incumple, que pode ser un riesgo que Claro, pero o falla, Concello, que inicie de oficio unha execución. pero o Concello somos todos, Entonces, efectivamente, somos todos. O Concello somos todos. Tamén nós, eso xa sabemos. O resultado é que a día de hoxe no Concello de Capela fixeronse 0 execucións subsidiarias. Se non hai denunciou ninguna, por que hai que facelas? Bueno, o sea, non hai ninguna parcela que incumpla da que o non se coñece. Non che estou dicindo que non hai ninguna parcela que incumpla, non che dixen nunca eso. Dixen que de momento non temos ninguna comunicación sobre eso. Ninguna. A día de hoxe. Creo que había unha, informou Marcos, e mandouse ao propietario. Dáse un plazo, se non limpa, habrá que executar. Non hai nada máis, non? No. No. Bueno, pues damos por cerrado este pleno.